Boteleiros, boteleiras, alcalde, concelleira e demais autoridades. Hoxe é un día de moita emoción para toda a nosa familia e é unha honra para nosos tres poder expresar en nombre de todos o noso máis sincero agradecemento ao Concello do Barco por esta homenaxe a nosa abuela, a nosa nai, irmá, tía, nora e amiga. Moitas gracias por recoñecer todos estes anos de esforzo, dedicación, cariño, entrega e traballo incansable. Saber que o seu legado e a súa trayectoria profesional son tan valorados por todos vós fai sentir moi orgullosos. Hai 40 anos que os nosos abuelos Pedro e Virginia chegaron ao Barco de Valdeorras para emprender un negocio propio, co que pode sacar adiante a súa familia. Aínda que os comezos non foron fáciles, co paso dos anos conseguiron gañar a confianza dos clientes e o que empezou sendo unha modesta cafetería transformouse nun dos negocios hosteleiros máis recoñecidos hoxe en día na vila. Ao longo destas 4 décadas, o bar non só foi un negocio, foi a nosa casa e a de moitos. O lugar que nos viu medrar e polo que pasaron tantas xeracións, como mencionaba a abuela. O lugar que foi testemunha de tantas historias, encontros, alegrías e algunha que outra tristeza. Por iso, hoxe, queremos agradecer tamén a todos os que de algún xeito foron e son parte desta viaxe. A todos aqueles que algunha vez cruzaron a porta do bambú. Grazas aos mozos e non tan mozos trasnoitadores, a toda a xente do hospital, pacientes, médicos, enfermeiras, celadores, personal de mantenimiento e seguridade, aos madrugadores, aos traballadores das canteiras, aos cazadores, aos que simplemente entran a ler o xornal pola mañá ou os que veñen a comer expresamente o bocadillo, aos de todos os días e os que por casualidade entraron algunha vez. Grazas porque por todos e cada un deles as portas do bambú estiveron e siguen hoxe abertas.